O título de Raíña da Romería ten moitos significados en Ana Quiro: repertorio, estilismo e o seu ingrediente especial, a naturalidade. Bailaches Ana Quiro, bailei si señor, dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Bueno, o meu armario, mira, sobre todo para ir a romerías é roupa moi cómoda. Por exemplo, este estilo de mono con chaqueta moi floxiño, moi cómodo, ou, por exemplo, este estilo de vestidos que se levaron tantos todo este verán, que son cómodos pois para ir fresquiña, para non arrugarte, para non ir vestida tal. Teño actuado na parte traseira dun tractor alumeada por un camión e cambiándome no sitio onde tiñan os apeiros de labranza dos animais. Cheirando a corte que non vexas porque a corte estaba pegada. O último que acabo de adquirir é esta monada de abrigo, non me digas que non é unha cielada. Verás que bonito, ainda que vaya con pantalón, uno poñer así para que vexades que bonito queda. Non me digas que non é lindo, eh? Mira, estas prendas encántanme. Síntome cómoda, como si houbera nacido realmente para levar este tipo de prendas. Que ten moita luz, moita claridad, apaga o candil e chégate alá. En Ana Quiro, a personaxe da artista é indistinguible da persoa, e a naturalidade que sempre desprendeu en riba do escenario tamén a ten no seu día a día cos seus, porque nunca se esqueceu de onde viña. Apaga o candil, María, apaga o candil, que ten moita luz, que ten... Enséñate que si ao principio tes eses comezos, non te debes subir nunca a parra. Debes sempre acordarte e poñer os pés na terra. Mira, o meu público é o pobo galego. É a xente da pé, a xente sinxela, a xente normal como a min. Con unha maioría moi grande de xente de pobo e de aldea. Gústame ser de Galicia, gústame cantar lledera, pero aínda máis me gusta ser daqui da Castañeda. Pero aínda máis me gusta ser daqui da Castañeda. Se queredes comprobar o que é a devoción por un artista, imos coñecer a uns amigos que querían comprar este Renault 21, pero parecíalles moi caro. O vendedor díxolles que fora o coche de Ana Quiro, e nin o pensaron. Aquí non hai outra cinta nada máis que a Ana Quiro, porque tamén é o coche dela, non pode levar outra cousa. Veña! Realmente non pode levar aquí Manolo Escobar. Pidecha socorro, neniño. Estes así originales normalmente regalamos Carlos, non? Encantalle regalarme bolsos, pero eu abuso moito deles porque, mira, que realmente ademais originales, cada un o seu estilo, non me digas que non son preciosos, mira. É que hai unha... sobre todo isto está cheo de polvo. E misturando esa espontaneidade co ser artista, Ana Quiro foi conquistando o público romaría a romaría e creando un legado, o da raíña da romaría galega. Eu recordo que en Cataluña había un periodista, e recordo que unha vez entrevistándome, encabezou a entrevista dicindo: unha muller que trouxo da súa terra nos ollos o verde de Galicia. Realmente non me digas que eso non é un piropo dos máis bonitos que me puderon decir. Pero aínda máis me gusta